Hoxe, no Cuestionarte Mil, Mónica Alonso. Mónica, en que outro momento histórico lle gustaría ter vivido? A etapa actual non me gusta. Gustaríame ter vivido, quizás, en momentos históricos nos que se teñen producido revolucións. Non sei, a Revolución Irmandiña, a Revolución Cubana, a Revolución dos Cravos. Que museo dos que visitou a impresionou máis? Quizás o que máis me impresionou foi o Museo de Arte Exipcio do Cairo. Que obra artística lle gustaría ter feito? Sen dúbida, o David de Miguel Ángel. É unha obra que, cando tiven a oportunidade de ver en directo, quedei totalmente impresionada. Cal é a súa corrente artística preferida? A chamada arte confesional, na que o artista presenta os seus sentimentos e emocións máis profundos. A cal das súas obras lle garda un especial cariño e por qué? A obra dos Hados 3, que está no Museo Provincial de Lugo. Fíxena no ano 1996, foi a miña primeira gran obra, a que me trouxe o meu recoñecemento inicial. Foi unha obra que estuvo exposta na Sala Moncada da Fundación La Caixa, en Barcelona, estuvo na Bienal de Pontevedra, viaxou a Canarias ao Centro de Arte Moderno das Palmas, para volver despois finalmente a formar parte da colección do Museo Provincial de Lugo. Se puidese roubar unha obra artística para ter na casa, cal sería? Sen dúbida, calquera que teña feito o artista Luis Bourgeois. É un artista que me emociona profundamente. Despois, roubaría tamén o David de Miguel Anxo para recordarme cada día que a perfección existe.